Que tal, como están? Benvidos a unha nova entrevista. Nesta semana na que estamos a falar cos representantes políticos de Santiago, ximos falar co voceiro do PP, con Agustín Hernández, que xa nos acompaña aquí no plató. Agustín, benvido, moi boas. Hola. Quería eu comezar por unha cuestión que formulaba vostede estes días, que se trata de pedir no pleno que Santiago se adira a ese programa de vivendas baleiras que se poñerían en aluguer a prezos máis asequibles para as persoas que os tean a pasar peor, un programa que pon en marcha a Xunta, e a raíz desa petición vostede dicía que se o goberno decide adherirse a ese plan, estaría pasando das palabras, por fin, dicía vostede, aos feitos. Que quere dicir con iso? Quero dicir que é certo que Compostela Aberta chegou con moitos folgos, con moitas promesas, unha das súas liñas básicas na política foi falar dos desafizamentos, da necesidade de que todas as persoas poidan ter acceso doado á vivenda, pero a verdade é que despois dun ano pois non visualizamos esa esencia local de vivenda que prometeron, non visualizamos orzamentos para esas políticas concretas no orzamento recentemente aprobado, pois pendente aínda da aprobación definitiva, e polo tanto, pois tendo en conta que a Xunta de Galicia pechou un acordo coa FEGAM que vai permitir que os concellos poidan poñer a disposición das xuntas vivendas baleiras da súa titularidade, pero tamén as vivendas baleiras que existan no concello, mobilizar esas vivendas para lugares asequibles para os cidadáns, priorizando as persoas que pois teñan máis dificultades, e polo que nos consideramos que agora o goberno ten pois a proba para demostrar se está comprometido ou non coas políticas activas de vivenda, se está comprometido ou non con resolver ese problema aos cidadáns que poidan telo, e que, polo tanto, pois o Concello suscriba ese convenio, polo tanto, permita que esas máis de 9.000 vivendas baleiras que existen no noso Concello, unha parte delas poidan estar a disposición das persoas que o están a pasar peor. Exixe este programa total implicación, polo tanto, do Concello, neste caso. Obviamente, o que require é a adhesión do Concello a ese acordo marco, é un acordo marco pechado entre a Xunta e a FEGAM, que permite, por exemplo, que sexa a Xunta de Galicia que fai fronte aos custes dun seguro para que as persoas que pois alugan esas vivendas teñan a seguridade do cobro, e tamén para pois garantir o correcto mantemento desas vivendas, un seguro multirrisco do hogar. Por lo tanto, é unha oportunidade tamén para que o Concello pois aforre eses cartos e movilice esas vivendas, e, polo tanto, insisto, o único que ten que facer o Concello neste caso é pasar das promesas aos feitos, e o feito é moi sinxelo, é un feito tan claro como suscribir ese convenio que foi negociado entre a Consellería, a Xunta de Galicia e a FEGAM. Vostede cree en xeral que o Concello, neste caso o Goberno local de Compostela Aberta, non se está implicando todo o que debera coas persoas que están en risco de exclusión social ou as que están a pasalo peor? Tamén o digo polo que estamos a falar moito nos últimos días, pola presenza de persoas sen teito na rúa. O goberno presentábase como un goberno que ia mirar moito polas políticas sociais. Entón eu pregunto, vostedes ven que están a facer ese traballo social? Bueno, é evidente que non o fan dende o momento en que o problema pois visualízase na cidade ao respecto desas persoas que por desgraza están en risco de exclusión con graves problemas. O goberno non é capaz de resolver o problema gravísimo que temos na zona vella. O goberno incumpriu o seu propio compromiso electoral ao respecto do importe destinado a gasto social no orzamento do ano 2016, e, polo tanto, é un goberno de moito postureo, de moita declaración, cidade rebelde, cidade comprometida con moitísimas cuestións que son absolutamente lexítimas, pero que non afectan o día a día dos cidadáns. O que afecta o día a día dos cidadáns é pois arbitrar as medidas para que poidan acceder ás axudas municipais. Falaron dende o minuto 1 do mandato que o Santiago Suma que nos aprobamos era unha ordenanza que non pois valía. Avisaron e anunciaron que ian a modificarla, contrataron servizos externos, que é o que fan habitualmente, para modificar esa ordenanza, transcorredo un ano de este mandato prácticamente,
pois o goberno sigue nas mesmas, sigue sin ser capaz de xestionar o día a día, sin ser capaz de modificar aquilo que eles mesmos afirman que non é axeitado, que é necesario modificar, e, polo tanto, é un goberno ineficaz, ineficiente, e que, ao final, o que representa é que non resolve os problemas dos cidadáns. Por iso nos adoptamos esa iniciativa e por iso nos estamos denunciando esa falta de actividade en moitos ámbitos por parte do Concello, non? Creen, polo tanto, que debería ter máis implicación este goberno con este problema das persoas sen teito? Vostede recoñecía hai días tamén nunha rolda de prensa que é un problema que sí que ven de atrás, que outros gobernos xa se enfrontaron a él, pero como agora este goberno, pois que tamén tería que tomar as súas medidas como outros fixeron no seu momento. É evidente que non tivo tanta incidencia ni tanta repercusión no pasado. Agora, pois, por razóns probablemente alleas á propia vontade do goberno, pois o problema é máis acuciante, é máis visible, polo tanto o goberno o que ten que facer é arranxalo dende o momento en que é unha competencia exclusivamente municipal. A verdade é que é sorprendente que nun primeiro momento o goberno dixo que o problema tiña unha raíz complexa, que ian a analizalo, que ian a traballar coas entidades benéficas. Sorprendentemente, logo despois cargaron contra a valedora, que únicamente o que fixo foi advertir o Concello que tiña que resolver eses problemas. Logo despois tentaron botar as culpas á Xunta de Galicia a través da necesidade da creación dun centro de día no casco histórico e, en definitiva, o que fai este goberno é buscar culpables alleos cando non é capaz de resolver os problemas propios. Neste caso, insisto, o que ten que facer o goberno é falar con esas persoas, mobilizar os servizos sociais do Concello. Temos grandes e eficaces profesionais no Concello, e tentar resolver o problema persoal, de degradación persoal que están a sofrer esas persoas, non? E que, pregúntolle, parecelle un tema delicado, supoño, porque estamos a falar non só de que certas condutas destas persoas que están a vivir na rúa sexan molestas para os veciños, para os comerciantes, senón tamén estamos a falar de que son persoas que se viron nunha situación na vida que lles levou a estar nesa rúa, co cal o tema é complicado, non? A situación. É complicado, pero que non é de recibo é que cando tes un problema complicado mires cara ao outro lado ou tentes buscar culpables fora do teu ámbito competencial. É un problema complexo, é un problema que tes que abordar con valentía, e, lóxicamente, para iso está o señor Noriega e o seu grupo no goberno, para resolver os problemas. Hai problemas máis doados, hai problemas máis difíciles. Este é un problema complexo, pero o que é sorprendente é que o goberno non faga nada e cando ten que explicar diga que a culpa é da valedora ou é da Xunta de Galicia ou é do goberno anterior. Pois non é así, a culpa non é de ninguén. Estamos ante un drama persoal que o goberno ten que resolver. Ao fío desta cuestión, vostede tamén afirmaba hai uns días, bromeando, por dicir, nun tono bastante distendido, nunha roda de prensa dicía que este goberno de Compostela Aberta, cando remate a súa legislatura ou o tempo que estea no goberno, non vai ter ningún problema solucionado. Vostede cree que van lentos na resolución de cuestións e de problemas da cidade, na xestión? Calquera que teña unha mínima experiencia pública sabe que o período máis importante de calqueira mandato é o primeiro ano. É cando tes máis enerxía, cando tes que adoptar as decisións máis importantes, cando tes que mobilizar o teu programa electoral para logo despois recoller froitos ao longo dos seguintes anos. A verdade é que transcorredo un ano, este goberno vai de prórroga en prórroga, prorrogou todos os contratos, a pesar dese compromiso de municipalizar todo o que se poidera municipalizar, pois nada diso, todo prorrogado, de ausencia en ausencia. O goberno está ausente dos problemas e tamén ausente dos eventos importantes para a cidade e, polo tanto, creo que, sin dúbida, este foi un ano, casi un ano, perdido para a cidade, coa gravidade de que é o primeiro ano do mandato, polo tanto, é o ano onde tens que tomar as decisións que marquen o resto do mandato municipal. A verdade é que moito ten que mudar este goberno para que a cidade adquira o ritmo e resolva os problemas ao nivel que necesita Santiago de Compostela. Creo que Santiago, con este goberno, está a perder unha etapa moi importante da súa historia, posto que non temos que esquecer que este mandato remata no ano 2019,
que no ano 2020 temos un ano santo, que estáse a producir unha millora económica feble, pero é unha realidade esa millora dos ratios macroeconómicos do país e que, polo tanto, Santiago podería estar no punto de saída dun futuro millor. O que non pode ser é que non teñamos política turística, porque cesamos a xerente de Incolsa e non atopamos un sustituto, que teñamos un problema onde non tiñamos un problema, o tema do refuxio dos animais, que non teñamos política de infraestructuras, que cando falemos da intermodal falemos de que a Xunta non está comprometida, cando a Xunta licitou a estación de buses e está traballando tamén na cidade administrativa de San Caetano, pero o Concello, en lugar de traballar conxuntamente coa Xunta de Galicia, non é capaz de buscar esa complicidade e está a defensiva coa administración autonómica e, polo tanto, insisto, Santiago está lamentablemente perdendo o tren do futuro. Pois facendo repaso do que vostede xa acaba de ir mencionando, falaba de prórrogas de contratos de servizos que están externalizados, falaba do problema de Incolsa co cese da dirección tamén do refuxio de animais, podemos apuntar o problema dos comedores escolares. Por que lle parece a vostede que este goberno se está a topar con toda esta lista ou esta serie de problemas? Bueno, a verdade é que é un goberno que cando existe algo que funciona correctamente, pois a verdade é que sorprendentemente pois parece como si desexara xerar un problema ali onde non temos problema. O derradeiro caso foi a banda de música, un exemplo de compromiso dun director comprometido coa cidade e coa banda, un modelo de cultura que estaba millorando domingo a domingo, concerto tras concerto. Bueno, pois o goberno municipal non é capaz de facer o que nós fixemos o ano pasado, que é, dentro das limitacións da normativa, buscar a fórmula que permita o mantemento do número de músicos mínimo para que a banda poida tocar nunas mínimas condicións e logo despois traballar na imaxe, no proxecto de banda que queremos para o futuro. É parte da nosa historia, é parte da nosa cultura. Pois ben, o goberno non fixo iso, ninguneou o director e agora temos un problema. É o que aconteceu cos comedores escolares, donde pois o final que non é o derradeiro chanzo, pero si é o derradeiro que temos noticia, é que o goberno levou a recoñecemento extrajudicial pois facturas á empresa que presta ese servizo un 300% máis cara que o prezo que pagaba anteriormente, sin ninguna explicación, advertidos pola interventora desa irregularidade. Houve o caso de Carretas, donde o goberno despreceu totalmente toda a tramitación dun proxecto e agora ten que levar a recoñecemento extrajudicial as facturas desa obra, despois de retrasar a obra pois casi ao dobre do prazo inicial. Es que é un goberno que ali donde miras, ali donde analizas, pois ves unha irregularidade, ves unha falla de compromiso, unha falla de interese, ves unha ausencia na xestión diaria e, polo tanto, insisto, é lamentable que teñamos que dicir eso porque estamos, insisto, a 3 anos das eleccións, pero este debería ser o ano máis importante do goberno e non o está a ser. Pois imos afondar nalgúnas desas cuestións que vostede apuntaba agora, comezando por ese sobrecuste nas facturas do servizo de comedores escolares. Entre os meses nos que estivo un pouco no aire esa nova contratación, estivo Ser Unión, a empresa que finalmente quedou co servizo, pois estivo alongando o seu servizo un pouco no aire, podemos resumilo así. Teñen vostedes esa resposta, porque vostedes cuestionábanse por que ese sobrecusto, por que pagaron máis nesas facturas? Non tivemos resposta cando preguntamos ao goberno, non tivemos resposta cando preguntamos no pleno concelleiro e agora non temos resposta a ese sobrecusto de 0,50 aproximadamente a 1,60. É sorprendente. A propia interventora advirte da falla de fundamento dese incremento desmesurado. O que é máis curioso é que o alcalde suliñou algo que non ten nada que ver, puesto que parece ser que era para pagar a dedicación extra do persoal, pero iso non aparece recollido no propio expediente. Por lo tanto, pois a verdade é que penso que o alcalde non tiña información correcta e agardamos atopar unha información, cando menos, que xustifique ese sobrecuste, puesto que era unha das cuestións
que nos denunciamos no seu día, que o servizo que se estaba a prestar sin ningún soporte administrativo, pois ia ter moitísimo máis custe do inicialmente previsto, como así aconteceu. Por lo tanto, un desastre de xestión, un problema que rematou ben dende o momento en que non houbo ninguna desgraza, pero o que está claro é que non se pode prestar un servizo tan sensible como o servizo dos comedores escolares sin o debido soporte contractual, sin contar cunha empresa a que poidas reclamar no caso de calquera tipo de problema, non? Pero vostedes teñen algunha sospeita en concreto de por que se puido dar esa situación con esta empresa, de pagar esa factura máis elevada? Pues, ou esperan mellor agardar esa resposta? Esperamos agardar, nos, insisto, preguntamos moitísimas cuestións ao propio concelleiro, non respostou, e, lóxicamente, nós non queremos adiantar acontecementos, agardamos esas explicacións, esa justificación, non porque sexa unha demanda do Grupo Municipal Popular, sino que porque tamén foi demandado pola propia interventora, que foi a primeira sorprendida dese incremento desmesurado sin ninguna justificación. Por lo tanto, agardamos esa justificación. Unha vez que teñamos esa justificación, lóxicamente, emitiremos a nosa opinión ao respecto. Falaba vostede antes tamén das obras da Rúa Carretas. Xa hai días vostedes denunciaban dende o PP certas irregularidades. De que estaríamos falando concretamente con respecto a esa actuación? Estamos a falar de tres tipos de irregularidades. En primeiro lugar, prórrogas da obra fora de prazo. En segundo lugar, a redacción dun modificado sin ninguna autorización, sin ninguna tramitación. E en terceiro lugar, a execución dunha obra no ámbito do casco histórico sin os permisos da Comisión de Patrimonio, non? É dicir, un desprezo total á tramitación, e o que é máis grave, cando unha persoa particular, cando calquera empresario solicita un permiso no ámbito do casco histórico, ten que acadar ese permiso da Comisión do Casco Histórico. No caso de modificar a obra, calquera persoa ten que pedir autorización para esas modificacións. Pois ben, o Goberno, nese ámbito do casco histórico, na Rúa das Carretas, fixo caso omiso ao cumprimento estricto da normativa, tramitado o proxecto en tempo e forma polo Goberno do Partido Popular, acadando ese informe da Comisión do Casco Histórico. O que marca a normativa é que, lóxicamente, se decides modificar a obra, o que tes que facer é pedir o informe do proxecto modificado á Comisión do Casco Histórico para cumprir a normativa. É sorprendente que o Concello, que require e que exixe os particulares o cumprimento da normativa, pois faga caso omiso a mesma no caso dunha obra municipal, tire pa diante, ti vai facendo, e logo despois teña que levar a recoñecemento extrajudicial as certificacións da obra para poder pagar o contratista. En definitiva, este goberno, entre obras de emerxencia e recoñecementos extrajudiciais, prácticamente está gastando cerca do 20% do orzamento de investimentos deste ano. É un desprezo total á concurrencia, é un desprezo total á transparencia e tamén á obxectividade, posto que non temos que esquecer que un pago extrajudicial significa un recoñecemento dunha, de obviar a normativa, non? Por certo que seguimos aínda a falar das fochancas, que tamén xa temos falado meses atrás. Parece que houbo un rebacheo, pero aínda segue a haber bastantes buracos pola cidade, non? Un rebacheo que foi de 500.000 euros aproximadamente. Estamos a falar de moitos cartos e estamos a falar dunhas obras que nos consideramos non foron axeitadamente planificadas e, por desgraza, imos comprobar o resultado das mesmas ao longo dos vindeiros meses. Creo que isto non era a solución que a cidade requería, era imprescindible facer unha planificación, un análise pormenorizado de cales son as razóns para ter ese deterioro, que non é froito de 4, de 8 ou de 10 anos, é un deterioro estrutural dos nosos viais. Por lo tanto, facer ese diagnóstico, facer unha planificación, atopar os recursos. Nos dixemos no seu momento que o orzamento non era ambicioso, dende o momento que non era capaz de atopar recursos non somente dos veciños a través desa subida impositiva que tentou Compostela Aberta e que grazas ao acordo entre o Partido Popular e o PSOE non foi cara adiante, pero en todo caso o goberno o que tiña que ter feito é buscar recursos noutras administracións para ter un plan de arranxo integral, definitivo, correcto da nosa cidade. O que temos agora é un montón de parches espallados pola nosa cidade que, por desgraza, imos comprobar ao longo dos vindeiros meses, incluso semanas, como eses parches non van durar moito tempo.
Vou rematar a entrevista con un asunto, xa vostede me explicaba algo relacionado hai un aná con outra pregunta, falamos desa banda de música, deses problemas porque faltan efectivos na agrupación e finalmente o director acabou presentando a súa renuncia, deixaría a banda a partir do mes de maio. Eu quería preguntarlle se vostede durante o seu mandato tivo algún problema coa banda de música, se xa coñecía toda a situación. E que significa para vostedes a banda de música para a cidade? A banda de música, como xa suliñei fai uns intres, é parte da nosa cultura, pero onde está a política cultural de Compostela Aberta? É que non existe política cultural. Polo tanto, non é unha sorpresa que pois non teñan ninguna, digamos, preocupación ao respecto da banda. Eu tiven ocasión, estando na alcaldía, de falar moitas veces co director da banda, persoa comprometida, persoa que reclamaba recursos, reclamaba persoal para a banda, estando eu na alcaldía, e, por tanto, que fai agora o mesmo que fixo, preocuparse, comprometerse e falar do futuro da banda. O que acontece agora é que, estando nós no goberno, tiña interlocución, tiña capacidade de xestión, tiña compromiso, probablemente non tanto como sería necesario, nin tanto como a banda require, pero posibilitou que a banda continuara a súa andaina de xeito normal. Agora o que acontece é que o director non ten ningún tipo de posibilidade de falar con ninguén, non ten alternativas e, polo tanto, lamentablemente, un gran director, unha persoa comprometida con unha banda do século XXI que estaba a dar un impulso importantísimo á banda, pois corremos o risco de que marche ante pois a falla de interese do goberno. É lamentable e é unha proba de desprezo de Compostela Aberta a unha cultura que é absolutamente enraizada e que está totalmente vinculada á nosa historia, non? Pois que a banda de música xa rematamos a entrevista. Como sempre, Agustín, darlle as grazas por acompañarnos aquí no Preguntoiro. Moitas grazas a vostedes. E nos volveremos mañá con máis entrevistas aquí no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.